Hoxe vamos a ter a Lucía, que nos vai a explicar sobre este libro, do que é escritora e directora. Vai tamén a facer un pouco de contacontos para que vexades como sería despois a experiencia unha vez todo saia que pretendemos facer de cara ao futuro. Temos tamén a Andrea Lombardía, que foi a ilustradora do conto, que tamén nos compartirá parte do seu proceso, pero tamén se centrará en certos detalles destos debuxos que fixo, que nos parece que van a ser bastante interesantes para todos. E temos tamén a Janet Escobar, que é unha psicóloga especializada en trauma, que como este libro ten que ver con traumas infantís, como superalos, como acoso, bullying e todo isto, nos vai axudar a dar unha perspectiva máis profesional sobre o tema e un pouco nos dará a súa opinión sobre o libro e porque todos e todas tedes que participar na nosa campaña de financiación colectiva. Claro, non sei se estades ao tanto, pero non existe libro, así que se viñas con moitas ganas de comprar un, vades ser decepcionados. Vamos a pedirvos, por unha parte, a participación para que, se vos interesa o proxecto, queredes axudar, pois doedes unha cantidad variable, logo de que saia para adiante, pois recibiredes o libro nunha semana na casa. Por que fixamos isto así, non? Como é que non hai este libro aquí xa preparado? Pois, realmente, o que fixamos foi medir quanto nos costaba pagar as ilustracións, pagar as impresións, e vimos que nos iba a costar moito reunir todo ese diñeiro de primeiras. Entonces, con a vosa axuda, podemos facelo e que saia antes posible. Quizás vos preguntedes, que gano eu, digamos, facendo isto, comprando un libro sobre o proxecto, cando podo ir á tenda e compralo directamente, xa mo levo para casa e o regalo estas navidades, non? Pois creemos que a nosa proposta é única e que vai ser complicado que encontredes algo así. Por que eu digo isto? Por unha parte, é un proxecto feito en Galicia, por xente galega, que non ten tanto que ver o idioma, que tamén, pero todas as referencias que se usan, detalles que hai no libro, debuxos que hai pois de calendarios do panadeiro, de pendentes da Fonsagrada, todo tipo de cousas que podemos notar máis propias, máis cercanas a nós. É un libro que se escribiu noutro lugar, aunque este traducido ao noso idioma, non vai a ter. Pero a base de falar con profesionais e facer estas presentacións, dímonos conta que en ningún idioma tampouco hai moitos libros ou case ningún que traten este tema, non? Que traten de transmitir aos nenos este tipo de ideas para compartiren o que están pasando, que como vemos estáse pasando moito, todo tipo de traumas, acoso escolar, pero faltan recursos para que os nenos empecen a falar desto con os pais, con os profesores. E parece raro, non? Porque ao final vamos á tenda e vemos libros de todos tipos, colores, formas, precios. Como pode ser que non haxa isto, non? E para min ten bastante que ver con a razón de que estemos tamén pedindo diñeiro por adiantado, que quen fai libros é quen ten capital para facelos e quen ten poder para distribuílos. E esta xente ten sempre este mismo perfil. E eles quizáis non están interesados en compartir unha historia de cooperación, pero de competición, de quen gaña. Quizáis non están interesados en sentimentos propios que temos cada unha, menos que sexan quizáis de vinganza, non? Entonces, creo que o feito de buscar maneiras de, pode ser con nós, ou de colaborar con proxectos máis pequenos, pode dar unha diversidade de verdad que vai ser beneficiosa para todos. Pero bueno, non estamos aquí para daros a chapa máis, estamos aquí para que disfrutedes, o pasedes ben, e quizáis saquedes outros temas de discusión para estes días de Navidade. Así que axudádeme con un forte aplauso, dar a benvida a Lucía e a María. Ahora tócanos discutir un pouco, falar de que vos levou a facer o libro, que se vai a topar a xente cando o reciba finalmente. Entón, quería empezar por non exactamente que conta o libro, pero pareceme máis interesante nun proxecto destas características que experiencia estades buscando que teña o lector ou lectora ou lectores cuando estean a disfrutar. Bueno, primeiro saludar, que debo a educación.
Gracias por vir. Vale, a experiencia para o lector, máis ben, non é só o lector, sino os usuarios, digamos, podríamos dicir, deste libro. Porque a idea é que sexa non só un entretemento, senón tamén unha ferramenta que utilizar. Entón, a experiencia é crear un vínculo entre os nenos e os adultos, e con elo conseguir que poidan ter conversacións máis complexas, que neste caso serían para tratar temas como traumas ou abusos ou situacións difíciles que houvesen pasado. Entón, a experiencia é iso, xerar un momento íntimo con unha linguaxe cómoda para ambas partes, que non sexa demasiado complexa, pero tampouco desprovista de detalles e de matices, non? Co que eso, poder falar entre xeracións moi distintas. Claro, non queremos tratar os nenos como idiotas, sino como un sujeto que recibe información que se da unha maneira distinta. Todo isto, así dito, resulta bastante complejo. Desde un punto de vista de, non creo que cando te sentaras a escribir este poema, tuveras todo eso na cabeza xa. No, a ver, cando me sentei a escribir o poema non tiña nada na cabeza deste tipo. Era máis ben escribir o que se me estaba pasando, que era que eu tiña unha serie de sentimentos e emocións nese momento, e viuse na cabeza comunicalas con unha bomba e o que foi aparecendo despois. Foi simplemente un acto de expresión e comunicación. A razón pola que resultou nun libro como este é que ao dar a coñecer ese poema a xente interesouse por el. Houve varias persoas que me falaron da pombiña e de tal, sabes, fixeronme referencia ao poema que eu pensei que non o vira naide, e fixeronme referencia precisamente tratando este tema de trauma, das apariencias e tal, non? Entón dixen, anda, pero sí que se entende. Non só eso, sino que nunha situación que ao mellor a persona que tiña diante non me houvese dito nada, atopou as palabras gracias a esa metáfora para expresar ese tipo de información. Entonces, foi cando dixen, pois isto pode ser algo máis, xa botei man de Andrea. Sí, bueno, realmente daría que pasar o micro a Andrea, porque xa que botache man dela, que non sei se nos queres contar algo de como foi esta primeira mensaxe que recibiche de Lucía, ou máis ben de por que decidiches aceptar o proxecto, que nos queres contar destos primeiros aproximacións entre unha e outra? Bueno, eu cando recibín, bueno, para empezar cando Lucía se puxo en contacto comigo, digo, a ver que ten esta muller para mí, porque sabía que escribía. A ver que ten. Eu sí que é verdad que a primeira vez que leín o poema, porque este libro é un poema pequeniño, en galego, entre que eu non falo galego de todo, porque eu falo unha mezcla de chapurreamos, non? Vai por riba de chapurreamos un pouco. Algúnas palabras non as entendía. Eu leía e sí que entendía, pero entendía de que iba, pero dixen a Lucía, que é o que tú tes na cabeza, non? Que é o decir, por que escribiche isto? Que queres decir con isto? Porque, vale, pode dar lugar a moitas interpretacións, non? Aunque sí que, pois eso, que se cae unha herida, que empeza, pois eso, con unha herida, de que algo pasou, e, bueno, pois sintes soledade, sintes unha serie de cousas, non? Pero é moi pequeniño. Entón, a mí o que me gustou é preguntarlle que había na súa cabeza, ver a cara de Lucía de plan, hostia, ame preguntando que hai na miña cabeza, non só o que escribí, non? Digo, ves colores, ves imágenes, que ves? E cando me foi dicindo un pouco pois, o trasfondo do libro é cando todavía me pareceu máis interesante. É dicir, xa a lectura é bonita, as rimas, o sonido,
pero cando ves o trasfondo que ten e o importante que é, dices tú, isto merece ser visto e que salga a luz, non? Non sei se queres. No, está ben, realmente era para que te explayaras tú. Pero... no, pero, claro, entonces, por unha parte entendo que quizás eras bastante sensible a este tipo de ideas que se querían transmitir de cara igual tiñas algún tipo de relación ou experiencia con esto do maltrato ou maltrato, digamos, o trauma en xeral, ou máis ben che interesou a parte máis técnica do asunto, máis estética, digamos, de como aproximar ou ambas partes, non? Quizás porque nos contabas que igual habías feito máis libros para nenos como máis para nenos, non digo que se entendan como tontos esos nenos, pero bueno, si todo moi con moitos colores moi sencillos, moi simples, bueno. Sí. Tes por onde explayar? Que creo que se nos escuitaría igual así, non sei. O sea, si escuitades ben ou preferides así? Sí, porque estamos así en piquiniño, vale, ben. Eu viña acostumbrada a facer un tipo de ilustración como solemos ver cando vamos ás librerías collerlle uns libros aos nenos, que generalmente venga todo color, todo colorido, moi llamativo e ao mesmo tempo bastante plano, é dicir, como que non hai moito trasfondo, non? E, sin embargo, neste libro, por un lado, que Lucía tamén lle preguntei, que idea tes estética na cabeza, non? Porque o primeiro digo, eu non me vou meter nun proxecto que non me guste, nin estéticamente, nin, sobre todo, o trasfondo, non? É dicir, do que teñan falando, non? A estética que lle gustaba a Lucía era unha estética tirando un pouco oscura, atraían un montón, porque levaba muchísimo tempo sin facer algo, desde que estudiara a carreira, que fixera algún proxecto así un pouco máis oscuro, levaba sin facer nada así. Entón, eso atraíame. E despois, en canto a que me preguntabas, eu pasei algo de acoso escolar, etc. No, o típico de que igual nos pasa a todos, generalmente, ¿no? Pues que igual alguén se mete contigo un día puntual, ou te insultan, ou que seña, pero por suerte foi só un día, ou dices que dices tú, pois un día en primeiro da ESO, un día en sexto, un día... Entonces nunca me repercutiu tanto. Sí, de todas formas, sí que de adulta, pois cada un ten os seus traumas, entonces sí que é un tema que me interesa tratar. É dicir, xa non é en sí que, pois Lucía escribiu por acoso escolar, non? Estamos centrando neso, pero hai máis acosos detrás deso e hai máis traumas. Entonces sí que me parecía interesante, pois incluso tratar a soledad, que desde adulta, o sea, como adulta, eu cheguei a sentirme sola, tendo a miña mãe ao lado, tendo a xente ao lado, e sintes como unha soledad moi fuerte, non? Entonces sí que hai moito que tratar tamén para os adultos neste libro. Creo que é, o sea, moi bonito. Como creo, non? Sí, pues pronto pasaremos a parte de contacontos, ¿no? Que nos mostrarás un pouco como sería a idea de cando te chegaras a contarlo. Pero sí que antes me interesaba, porque Andrea dices que quizás isto foi máis escrito pensando no bullying e tal, e sí que un pouco estamos orientando aí de cara a tratar de chegar a máis público, pero creo, non sei, Lucía, igual nos podes contar, centralo así tanto no acoso escolar, que sí que é moi apropiado, ¿no? Pero cando se che ocurriu vertelo por aí, ou si se foi desde o principio? No, a ver, en verdad a idea de enfocarlo hacia o acoso escolar é máis que nada porque imaginamos que é un caso frecuente de abuso que sufren os nenos, pero non é o único. Entonces, a idea é que si os pais están preocupados de que está sufrindo acoso escolar, pois que teñan esa posibilidade, pero tamén, por exemplo, se os profesores no cole sospeitan que a mellor os nenos teñen unha situación complicada na casa e queren explorar iso para poder facer a responsabilidade que teñen de facer, que sería, pois, como mínimo, falar con seus pais ou máis alá, pois, xa hai unha serie de
protocolos así ou non, pero bueno, que se queren explorar esa posibilidade, pues tamén o teñan. E incluso, se vamos xa a terapeutas que xa nos comentará Janet, pero tamén que psicólogos ou terapeutas ocupacionais ou demais que traballen con nenos e que, pues, que irán unha ferramenta coa que entrar en ese tema, pues, tamén realmente vale para moitos ámbitos. Hai unha pomba negra no pico do Fallado, encerrouse soiña ela por mor dun caxado. Aquí xa vemos que está nun lugar con unhas emocións representadas pola cor roxa, non? Entón, bueno, xa mancouse á esquerda e esqueceulle soñado. Ficou días con pena, sen saber a mañana. Nesta páxina xa se pode preguntar e preguntarlle aos nenos que lle pasou á pombiña, non? Como se sinta a pombiña? Xa hai moitas preguntas que se lle poden facer sin ter que ser demasiado directos, pero con o suficiente contexto como para tratar o tema. Na seguinte páxina acendeu unha vela e rezoulle aos santos. Que triste a pomba aquela co corazón cegado, sen ver o ceo nin a terra, só paredes e tellado. Pois aquí que preguntaríamos? Pois poderíamos pensar que significa eso de que non ve o ceo nin a terra, só paredes e tellados. Cal é o recuncho que utilizas ti cando estás triste? Podes ir por esa vía. Afeita a estar presa, secóuselle o pranto. Ninguén podía vela sentada no recanto. É bastante habitual que os nenos pues, deixen de chorar xa cando xa se acostumbran a certa situación, entón, pues, eso pode valerles de referencia. Preguntarlles por que se lle secou o pranto, por exemplo. Pobre a pomba aquela que ali pasara un ano, dedicada á espera do momento exacto, no que abren unha fiestra ou deixan un burato. Ata que, sí, bueno, esa primeira parte, pues, un pouco é como o aislamiento, non? Que moitas veces, pues, a resposta que teñen é que os nenos non xogan con outros nenos no colexio, por exemplo. Ou que, sí, ou que non interactúan igual. E ata que nunha hora da sexta chegou a nena co gato e a pomba pensou, o silencio era grato. Entón aquí xa vemos que cambian as cores, xa explicará Andrea que argallamos con esas cousas máis adiante, non? Pero neste caso, pois un pouco sería que acostumbrámonos a ter ese comportamento retraído, tal. Vemos que o neno pues, acostumbrose a ir todos os días á biblioteca, non falar con ninguén, nin xogar, tal. Pero agora hai un elemento aí novo, non? Que sería esta nena co gato. E que vai pasar agora? Pois non sabemos todavía. Bueno, non, sí. A idea é que as seguintes páxinas non todas están rematadas, entonces, pues, deixarvos un pouco tamén o interés. Pois un pouco esta idea, unha vez este o libro á venda, se distribúa por colexios e centros, pois que Lucía ou Andrea ou os profesores, unha vez se lles explique, poidan interactuar cos nenos desta maneira.
Vale, entonces agora, para que vexades que non é só a locura de dúas artistas, alguén que lles permite facer isto de alguma maneira, trouxemos tamén a Janet Escobar, que se... Así pasámonos. Pois, Janet Escobar é psicóloga especializada en trauma, polo que me contaron, tanto para adultos, adolescentes e incluso nenos. Moitas gracias por vir, primeiro de todo. Quería, claro, eu sobre este tema non sei demasiado, pero sobre todo non sei como é... Claro, porque se chega, por exemplo, un neno, que tipo de síntomas tú encontras aí, como se expresa, que ves tú para decir este neno necesita da miña axuda? Bueno, un niño que está sufriendo emocionalmente no te va a llegar a decir... Hola. Un niño que sufre no es un niño que va a llegar a la consulta y te dice, me acosan. Claro. O muchas veces tienen un estado emocional, o de hecho los niños tienen estados emocionales y es el adulto quien se los narra. Entonces, y el niño comprende a través de las palabras del adulto. Entonces, claro, llegan a consulta con estados emocionales, pero que no le pueden poner palabras. Entonces, ¿qué vemos en un niño? Pues vemos muchas veces síntomas más psicosomáticos. De tipo, pues, le duele la cabeza, le duele la barriga, está inquieto, no puede dormir. A veces tiene cambios de estados o cambios de humor bruscos. Si nos fijamos bien, podemos ver que ha habido un proceso de aislamiento paulatino, progresivo, que se va dando, e incluso, bueno, lo podemos ver inquieto, e incluso podemos notar irritabilidad, mal comportamiento. El niño de pronto se empieza a portar mal. Entonces, claro, un niño que se porta mal es un niño que algo le ocurre. Ningún niño se porta mal porque quiere, ¿no? Entonces, el mal comportamiento precisamente nos está diciendo hay algo aquí que debemos atender. No, mira. Y eso que hai algo aí, digamos, cual é a expresión externa deso? Que pode ser o que lle este pasando no cole ou donde sea para producir esta resposta no neno, para que se aísle? Como se suele ver ese acoso desde fora ou ese problema? Bueno, ahí empezamos a investigar. Una vez que vemos estos síntomas en el niño, empezamos a investigar, ¿no? Hay algo en lo relacional, evidentemente, porque son seres sociales, los vínculos son importantísimos. Entonces, si hay un proceso de aislamiento, eso es un síntoma de que el mundo se está convirtiendo en un lugar no seguro para ese niño. ¿Y esto por qué ocurre? ¿No? ¿Y dónde está ocurriendo esto? Entonces, ahí intentamos con el niño a través de instrumentos muy proyectivos, o sea, de maneras indirectas, a través de cuentos, a través de dibujos, a través de elementos simbólicos, vamos buscando la ruta a ver dónde está ocurriendo ese problema relacional en el que el niño se está sintiendo tan inseguro, ¿no? Porque la naturaleza humana es de vincularse, de estar juntos, de compartir con otras personas. Entonces un niño que se está aislando es un niño que está sintiendo miedo o se está sintiendo inseguro por alguna razón. Algo le ocurre. Entonces, entendo que, bueno, tú tens unha serie de técnicas ou de axudas para interactuar, pero supoño que a veces igual te encontras situacións moi extrañas ou complejas que igual te parezca interesante compartir, ou se non, pois quizás alguna dificultad que tú notes moi a menudo que te encontras intentando facer que ese neno se abra e comparta eso que lle fai expresarse desa maneira diferente. Sí, tenemos instrumentos de consulta precisamente para diagnosticar, para investigar. Bueno, como dije al principio, los niños no son capaces de ponerle palabras a sus estados. Entonces, proyectos como este o recursos como este, como libros como este,
no narran una historia, narran un estado emocional. Por eso me parece tan interesante el tono oscuro del que comentaba, me parece muy interesante porque representa precisamente la oscuridad interna, la oscuridad emocional con que se viven esos procesos. Entonces, claro, le estamos poniendo palabras a lo que está sintiendo el niño. Y cuando el niño se siente identificado con eso, es capaz de poder, de que podamos trabajar, de poder acceder a lo que está ocurriendo. O sea, para el niño es muy importante también entender lo que le ocurre. Pero somos nosotros quienes tenemos que ponerle palabras. Entonces, lo que está haciendo este libro es ponerle palabras al estado emocional oscuro, a esa bomba cegada, ¿no? Que está narrando el estado emocional más que una historia en sí misma, más que algo que ocurrió. De hecho, me parece interesante en el libro que comienza narrando el daño emocional, pero no dice qué. Entonces, lo hemos enfocado al acoso porque concuerda perfectamente, pero es afín con cualquier otra situación de daño emocional dentro de un niño. Entonces, es algo que yo utilizaría en consulta. Me parecería interesante contárselo porque da pie a que expresen cómo se están sintiendo, ¿sabes? Porque no es solo el acoso escolar, es el trauma general que genera esos estados emocionales. Entonces, bueno, que tiene más amplio, o sea, que es más amplio de lo que es el acoso escolar, va más allá. Y, claro, porque falamos moi a menudo de trauma. Trauma quizás é unha palabra que Lucía ou tú entendéis de unha maneira que non é que suele entender as persoas, non? Trauma, pues, pode ser un golpe físico tamén, non? Como no teu ámbito, como definirías ese trauma? Que implica? Como afecta a vida de unha persona? Trauma no es lo que ocurre, no es el evento que ocurre. Trauma es lo que ocurre dentro de mí cuando está ocurriendo eso, o cuando ocurre esa situación fuera. Entonces, trauma llamamos a esa experiencia que no hemos podido integrar, que genera una serie de sintomatología que si no se atiende a tiempo, la herida cicatriza mal y termina manifestándose en la vida adulta. Como serían esas manifestacións na vida adulta? Bueno, podemos encontrar personas, es la idea de el gato que está ahí, ¿sabes? Y aunque no me vaya a hacer daño, yo tengo miedo. O sea, yo siento miedo a pesar de que el gato está y no me va a hacer daño. Esa falta de propiocepción de seguridad que le falta a la persona después de haber vivido un daño emocional, especialmente si ese daño viene de otro ser humano. Básicamente lo que se rompe es la propiocepción de seguridad. Luego, claro, podemos encontrar, eso puede derivar, o sea, una herida mal cicatrizada, pues en ansiedad, en depresión, en personas hipervigilantes, hiperalertas, en estados emocionales alterados, en miedos, en dificultades relacionales, en dificultades de autoestima. Son personas que muchas veces se sienten no válidas porque aprendieron a pensar eso a partir de la experiencia de daño. Son personas que te encuentras, esos niños que están viviendo esa experiencia pueden llegar a sentir que merecen, que son merecedores de eso, ¿sabes? Entonces es una trama compleja que se va dando en la mente humana y que va sentando las bases para una patología posterior. Claro, entonces, sendo esto pues, moi a menudo causado por outro ser humano, como dices, como que sempre se vai a ver a outras personas sin fiarse, digamos, con reticencias, como alguén que, como nos non está educado nesto, como se pode acompañar, digamos? Supoño que como estar con unha persona que sufriu algunha destas
de algún de estos problemas? Son personas que están dañadas. Son personas que han aprendido a no confiar. O sea, que han aprendido que el mundo no es un lugar seguro, que no pueden confiar. Entonces, lo que le podemos ofrecer es una base segura, un refugio seguro, una mano que poco a poco se acerque, pero que sea, sobre todo que sea un vínculo seguro, ofrecerle seguridad, aún sabiendo que esa persona no va a confiar, ¿sabes? Que le va a costar poder entender esa confianza y esa seguridad, y aún así poder estar. E quizás unha vez que se siente segura, ¿no?, con esta nova persona, con este novo gato que aparece, que se podría quizás recomendar? Que ferramentas pode ter unha terapeuta como tú que lle dirías, pues mira, creo que esta persona te pode axudar desta maneira? Que poderíamos ofrecer desde un punto de vista profesional? Bueno, profesionalmente lo que hacemos es, el fin último del trabajo es devolver la propiocepción de seguridad. O sea, conseguir que la persona vuelva a sentirse segura y que entienda que el mundo es un lugar seguro, que se puede proteger, que puede confiar, que puede elegir en quién puede confiar, que es válida y que merece cosas buenas, que merece amor. Ese es el fin último de la terapia. Claro, para llegar ahí, para poder montarnos en la fiera y poder echar fuera esa primavera de dentro, claro, para llegar a eso tenemos que procesar la experiencia traumática. Y existen herramientas en terapia que nos permiten hacer eso, que nos permiten reparar dar elementos de seguridad, dar elementos de regulación emocional y y conseguir, o sea, ir a la experiencia traumática y poder cambiar la narrativa de la vida. La narrativa, por cierto, es una herramienta que usamos mucho en terapia y en terapia de trauma también. Entonces, pues viene muy afín a lo que estamos haciendo hoy. Claro, de expresar que gracias a visitar unha terapeuta pode acabar sendo máis segura de novo. Moi ben, a verdade que me parece moi interesante, pero antes de seguir, quizás hai algunha cosa que se apetezca compartir, ou algunha queixa, bueno, é o teu momento. Bueno, hemos hablado de muchas cosas, no sé si hay algo más que les apetezca, que tengan curiosidad por saber. Yo creo que es mi trabajo, no porque lo diga yo, pero la terapia es importantísima. O sea, cuando tenemos heridas es importante atenderlas a tiempo, porque sobre lo que no ha sanado en su momento, sobre esa experiencia que no hemos podido integrar, se monta toda una vida. Cuando hay una experiencia traumática, se generan unos estados emocionales, se generan sensaciones, se generan creencias cognitivas y alrededor de eso se van creando capas y capas y capas, porque el cerebro humano tiene la capacidad de sanar naturalmente. O sea, el cerebro humano tiende a la salud mental, pero por naturaleza está preparado para eso. Pero ciertas experiencias que nos tocan vivir por diferentes razones no consiguen integrarse. Es como un Tetris. Yo me lo represento como un Tetris. Un Tetris, bajan las piezas, las encajamos donde podemos, pero a veces esas piezas vienen o muy complejas, o empiezan a venir muy rápido, o vienen varias juntas, entonces no nos da tiempo a encajarlas, no podemos encajarlas. Y las ponemos como buenamente podemos. Ahora, todo lo que se construye a partir de ahí ya está construido sobre esa pieza que está mal puesta. Entonces, luego tenemos sensaciones en la vida adulta que no le encontramos explicación. Tenemos creencias sobre nosotros mismos que no sabemos de dónde vienen, pero que no son adaptativas, no son sanas.
no valgo, no importo, no merezco, no tengo el control. ¿Sabes? Son creencias sobre uno mismo que no son adaptativas, que no son sanas, que no son útiles para nuestra vida y que nos crean disfuncionalidad muchas veces en la vida, a la hora de relacionarse, a la hora de entender el comportamiento o las decisiones de los demás. Entonces, claro, ¿qué hacemos en terapia? Vamos poquito a poco, bueno, terapia orientada al trauma, ¿vale? No, porque hay muchos tipos de terapia. Todas son útiles, todas son valiosas. Yo hablo pues de la que trabajo yo, ¿no? Que de la que sé. Entonces, ¿qué hacemos en terapia? Vamos buscando, claro, la persona nos trae las últimas piezas que pusimos del Tetris. Y ahí, bueno, pues ahí está pasando algo. Entonces vamos bajando, hasta que encontramos la pieza que está mal puesta. Y esa es la diana con la que vamos a trabajar el trauma. Recolocamos esa pieza y todo lo demás encaja. Y lógicamente mejora la funcionalidad y la calidad de vida de la persona en el presente. Y no sé si esto venía a cuento, pero me parece interesante. Sí, creo que a todos nos parece interesante. E creo que Lucía che vai... Bueno, docho eu por ela, pero é o libro anterior de Lucía, que tamén vai un pouco sobre a súa relación con o trauma e como se foi recuperando. Así que moitas gracias por acompañarnos hoy. Pues muchas gracias por darme la oportunidad. Que tal, Andrea? Bien, gustoume moito. E o do Tetris, pareceu super bien, o sea, super guai, como que lo entendí moi bien. É moi, como, me resulta moi visual, sabes? O sea, según tú ibas imaginando, ibas contando, eu iba imaginando Tetris, iba imaginando que hai unha pieza que falta, iba imaginando que igual por esa pieza que falta, arriba igual hai temblores, sabes? O cosas así, sabes? E entonces xa dices, isto hai que dibujalo. Bueno, a pesar dos problemas informáticos, conseguimos aquí... Non che dixen o que iba a facer, pero fíxeno. Fai o que queira. Vale, pois puxen por unha parte un boceto moi primeiro do que entendo... Ah, ese fixo Lucía? Sí. Non claro. Non pasa nada. Bueno, É maravilloso. Vale. E por outra parte, creo que é unha das... A primeira páxina do libro? Sí. Da que querías falar? Sí. Adelante. Vale, gracias. Este boceto, o que vedes aí, vamos, o que vedes co fondo blanco, foi un dos bocetos que me fixera Lucía, porque eu dixen a Lucía, necesito saber o que hai na tua mente. Hai xente que na súa mente é capaz de ver imágenes, hai xente que ve en blanco e negro cando tú te imaginas algo, non? Ven números, ven palabras, cada un ve algo diferente, non? Entón, o primeiro que quería saber, ao final, eu son unha mera ejecutora. Eu veño aquí a intentar expresar o que Lucía transmite a través das súas palabras, non? Por eso para mí era tan importante saber pois, por que ela escribiu o que escribiu, que trasfondo había, non? E encima, se eu non había sentido, por decirlo así, de pequena, que era todo o que había detrás, non? Entonces, dixenlle, dibújame, aunque seña, vamos, garabatos, é igual. E ao final empezas a descubrir que Lucía tamén dibuja. Ela dirá, isto é horrible, ou non sei que, pero ten dibujos moi bonitos. Entonces eu por lo menos con eso xa me fago a idea de decir, vale, ela está imaginando este lugar que para min foi o faiado da casa de miña abuela. Vamos, cando estás, sobre todo nas aldeas, as casas, arriba de todo, pues, ten un faiado, un desván, suelen ser as paredes super gordas de pedra, as ventanas suelen ser moi piquiniñas a veces, incluso tenen unha repisa delante. Entonces todo eso fono, bueno, vou poñer de pé, fono mostrando, fono enxergue, fono enseñando pouquinho a pouco, fono como mezclando o que eu me imaginaba, o faiado da casa da miña abuela, mezclando como de Lucía. De feito, a verdade que non me di cuenta cando dibuxei, pero as dúas pensamos no mismo tipo de bombilla, porque eran as bombillas que había antes, ese típico cordón ou cable medio enrollado, e que tiña esa perita para encender a luz, todos esos detalles, non? O tellao, que bueno, suele ser de madeira, de vigas, a veces nesas vigas suele haber puntas, e todo isto que vos estou dicindo vais no ver no libro. Hoy no, pero máis adiante verás. Si lo conseguimos. Entonces, a madeira solíase colgar puntas, puñas puntas para colgar xamón,
para colgar os chorizos, para poñer todo a secar, non? Hai un montón de detalles, que a verdad que foi un proceso super bonito, porque pouco a pouco Lucía e eu fomos dicindo, veña, vamos crear este ambiente, é dicir, que hai nese fallado? Vale, hai unha pomba que está soiña no fallado, que se meteu ela sola por mor dun callado. Eu digo, un callado é un bastón, digo, porque eu recordo o meu abuelo como un bastón, eu imaginei ese, sabes? Entonces dices, que hai? Bueno, ahora na primeira escena non o veríais, porque o que tratamos é que os nenos sintan, pois eso, que estábamos falando, esa oscuridade, esa decir, que está pasando, que sinto, non? Igual non é bonito, pero é que nos pode axudar a que eles describan o que están sentindo, non? O que lle poñan palabras. Entón, na primeira escena, hai cierta oscuridade, vese algo, vese unha pomba, ou igual outro pensa que é un corvo, cada un que pensa o que queira, non? Vese pequenos detalles ao principio, despois vamos ir dando luz. Pouco a pouco o libro empeza oscuro, con cierta oscuridade, con rojos, e según van pasando as páginas, a sensación vai cambiando. Entonces van vindo os colores, van vindo personaxes novos, non? Aquí hai unha mesa, podemos detectar unha mesa, e aquí, se o viréis ben, veréis un pouquiño os bordes das típicas botellas de sifón, de gaseosa, ou as de sidra, as verdes de sidra, verías unha cesta típica de mimbre con algunha manta encima, un calendario que eu esburríme con o calendario ese, porque ese é o típico calendario que ahora mismo andades todos seguro, para que vos deixe o panadeiro ou o carniceiro ou alguén, ese calendario alargado no que apuntas ir ao médico ás 10 non sei que, sabes? Ou miña mãe apunta que cambiei o aceite á freidora para acordarse de que dentro dun mes non sei cando hai que volver cambiar o aceite, non? Aparece un ramo de laurel, que era tamén moi típico, non? De colgar, bueno, os ramos ou o laurel ou poñer cousas a secar, de erva, de fora, non? Incluso, agora non o vedes, pero vades velo máis adiante, non, igual non. Este xa o contei en Ribadeo, entonces hai xente que o vai saber, que fixamos unha presentación ali, a típica tira das moscas amarilla, que tal? Hai unha que pechou os ollos e debeu pensar, isto teño eu. E non queremos que o deixan, pero estámola utilizando porque é moi eficaz. Entonces, é parte da nosa cultura tamén. Eu non sei se por outros lados se ve esa tira amarilla con moscas pegadas, pero fixme un montón de gracia e digo, hai que poñer a tira das moscas. E Lucía dixeme, sí, tira para diante. Ela era, parece, tal, ela dicíame, e que che parece se poñemos isto? E que che parece se poñemos aquelo? E fomos enchendo o libro dun montón de detalles, que é o que dicía José ao principio. Aquí podes encontrar libros en galego, vale? Podes encontrar algún libro, moi poucos, que falen sobre acoso. Pero encima, que reúna todo isto é que mostre a cultura que temos nesta zona, porque eu digo na zona, porque para mí é todo, eu vivo en Ribadeo, en Ove, e para mí é todo o mismo, por decirlo así, sabes? Ao final temos unha cultura moi similar. E ver eso, pois, jolín, cando tú vexas ese libro con o teu sobrinho, neto, fillo, no cole, vas a poder dicir, mira, pois esta é a típica tira que está, ou el mismo vai o detectar, porque, non sei, a seguinte é a de... Damos xa vemos. Sí, a ver se é, sí. A ver, non sei, cantos daqui coñecedes ese plato? Tedes ese plato? Vale, aquí vin algunha amable levantada, vale. Outro día meu sobrín estaba comendo os macarrones nese plato. E entonces mirou e dice, ui, o plato de pomba. E digo, pois sí, tío. É a típica vajilla de arcopal de toda a vida do señor. Bueno, está esa ou está a típica transparente tamén. Entonces, é o que vos digo, temos un montón de detalles. Despois, non sei se recoñecedes este pendiente. Non sei se o recoñecedes. Chámanse os aros da Fonsagrada. Ainda fai pouco me escribiron e me dixeron, bueno, unha amiga que vai Canarias, dice, las argollas canarias, e eu, parecido, pero cada zona ten as súas. E tenen pequenas variacións, non? Estos pendientes, por exemplo, eu puxenllos porque me acordei de que os tiña a miña abuela, pasoullos a miña mãe,
algún día heredarei o seu, e mentras tanto compremos uns en plata, iguales, pero en plata, e Lucía tamén os ten en pequeniños, volveron estar de moda esta temporada. E temos detalles como isto, que é a típica mantilla, digamos que te poñerías así, no? Pero que la calceta a tua mai, ou tua abuela, o que pasa de generación en generación. Despois, hubo un momento no que dibuixei a nena, dibuixára con falda, e digo, non, que falda, se aquí fai frío, teño que poñerlle, hai que poñerlle uns pantalóns de pana, que fai frío, que estamos basando aquí en Galicia, non? Entón, bueno, ten un montón de detalles que creo que se me ve na cara con ilusión porque conto, que me parecen tan bonitos, porque me recordan eso, incluso a miña infancia, as aldeas, e cousas que a veces se van perdendo, e que axudan, eu creo que é esa comunicación entre generacións, por dicirlo así, e ver detalles e sentirlo como máis noso. Non sei se ten algo máis que decir. No, estou moi de acordo que, claro, todos estes detalles, non é só que o relato, o pequeno poema, que todos estes detalles axudan moito, eu creo, a transmitir o que queremos decir, e por eso pedimos diñeiro, por eso pues, estamos todos encantados de apoiar a causa, non? Bueno, que aquí hai que dicir que pedimos diñeiro, pero non eu dicíalles, isto do crowdfunding, non? Isto do crowdfunding para mí sonaba moi moderno, e iso que eu considero moi nova, pero ao final é como unha preventa. É dicir, tú compras agora, pois, a ver, que podes donar, podes dicir, eu dono 20 euros, 30 euros, o que queiras. E se non podes dicir, compro o libro por anticipado, por decirlo así, si se chega a conseguir o objetivo, o libro faise e enviámoscho. Se non se fai, o diñeiro devolvese. Entón, está moi ben, dices tú, bueno, é verdad que non é o mismo que se o puderais ver agora, tocar, abrir, e ver todos estes detalles que vos estamos dicindo, pero para chegar a ese paso de primeiro, pois fa falta dinero. Entón dices tú, bueno, pois unha forma de conseguilo é, pois, ou ben pedir donacións, ou ben, pois que a xente o compre con anterioridade. E encima, como dice José, ten beneficios fiscales. Desgrava. Isto desgrava, é maravilloso, se vais pasados, se sois autónomos, se vais pasados agora, dices tú, vou invertir, que igual haciendo ano que me devolve. Bueno, aquí collín a día de hoxe pola mañá, toda a xente que había donado, moitos estades aquí, moitas gracias. Bueno, pues tamén nos parecía pues, mostrar. Hai algún máis, pero houve xente que se quixo poñer como anónimo, bueno, bien. Ahora, que danos? Vale. Bueno, vamos a recitar o poema que comeza, claro, como o conto antes, pero chegaremos ao final. Decirvos que o poema original non se chamaba Pomba a que non era, senón que lle chamaba A Pombiña Negra, porque naquele momento a mí non me gusta moito poñer títulos, entonces foi o primeiro que me pasou pola cabeza, pero está moito máis guapo Pomba que non era, e xa entenderedes por que se chama así. Hai unha pomba negra no pico do Faiaba, encerrouse soiña ela por mor do caxato. Mancouse á esquerda e esqueceu o soñado, ficou días con pena por non saber a mañana. Acendeu unha vela e rezoulle aos santos. Que triste a pomba aquela, co corazón cegado, sen ver o ceo nin a terra, só paredes e tellado. Afeita a estar presa, segouselle o pranto, ninguén podía vela, sentada no recanto. Pobre pomba aquela, que ali pasara un ano, dedicada á espera do momento exacto no que abren unha fiestra ou deixan un gato. Ata que nunha hora da sesta chegou a nena co gato e a pomba pensou: mer, o silencio é rato. Achegouse a pomba á beira, co felino ollando. Que lle pasa a esta, que eu só a estou mirando? Entón a rapaza senta e alongando o brazo ofrécelle a cea. Trátase dun beberizo branco co cheirume da polenta. Achegouse un paso a pombiña famenta, cun ollo no prato e outros dous na besta. Come meu paxaro come,
que a min non me presta. O meu bandullo está farto e a papa poucos pesa. Entre un e outro bocado, acercouse o gato a ela, cun paso moderado, agachando a cabeza. Gustoulle o xesto tanto, a bombiña vela, que se subiu ao alto das costas daquela fera, e segundo ían baixando polas escaleiras, agasallounos un canto, que de pomba non era, pois o pico era laranxado e no peito tiña a primavera. Era un merlo despistado, como a esta poeta. Trátase dun relato sen xeito nin maneira, que tanto é falso como ten a certeza.